Noia despide o entroido Corral y París-Dakar, unha cita coa originalidade onde se repartiron 8.000 euros en premios. Godzilla, o tradicional xogo do Pac-Man ou os bólidos de Mario Kart foron algúns dos disfraces que desfilaron por Noia o pasado venres. O rally París-Dakar tomou as rúas do casco urbano da vila nun percorrido que arrancou no paseo Antón Avilés. Tamén houbo oco na última celebración do entroido Noyés para defender a ría. Nesta edición número 37, o certame repartiu un total de 8.000 euros en premios nas diferentes categorías. O xurado que valorou a vestimenta e a interacción cos asistentes fallou a favor da comparsa da Asociación Cultural Recreativa e Deportiva del Araño e a Ruliña por Fantasía a Ruliña. Mentres na categoría de grupos o primeiro posto foi para o disfrace Los Infieles. Os deuses do xeo foi a parella gañadora e como individual Godzilla esmagou os demais participantes coroándose como vencedor. Esta cita que pecha a celebración do entroido de Noia conta coa participación de grupos de todas partes de Galicia, que de seguro se están argañando os disfraces do próximo ano.